Soltar lastre. Quen puidera ser mariñeira? Atar cabos ao barco e deixarse ir na noite. Bogarse en presas, en mares en calma, e que o mar te abanee sen presas e sen máis desvelos que os de recontar as estrelas. 100 veces, 200. Soltar lastre. Ai, quen puidera ser mariñeira?